Eu son Lía Cotón e fago pezas de iluminación. As pezas de iluminación están feitas con materiais desbotados ou en desuso. A filosofía deste proxecto, que máis que un proxecto empresarial é un proxecto de vida, é visibilizar o ciclo de vida dos materiais, a importancia que temos a hora de consumir. Para Creafogar, o que me propoñen Bea Almudena é facer unha luminaria para unha das estancias en concreto, unha temática tamén moi específica. Para artesáns, artistas e creadores, vai a ser un evento moi importante Creafogar, porque vai a dar visibilidade ao que estamos facendo en Galicia. Tamén, por suposto, para a xente que necesite solucionar problemas para os seus espazos, pois vai a poder recurrir ás persoas que estamos detrás. E tamén, posiblemente sexa o xermen dun estilo galego.